Que tal, compañeros de linguaxe musical? Vos vou explicar o exercicio de composición que ides a facer. Non vos asustedes, todos tendes creatividade, xa vos lo dixen 1.000.000 de veces, vale? Entonces, van a ser 16 compases. Por que 16 compases? Bueno, porque normalmente nas pezas tradicionais adoitan ter dúas partes, unha parte A e unha parte B, a parte A con 8 compases e a parte B con outros 8 compases, vale? Entonces, bien, tendes para lexir o compás de 2x4, un paso doble, un 3x4, un vals, unha mazurca, ¿sí? E un 6x8, unha bonita moiñeira, vale? Elexide o que vai máis vos apeteza. A tonalidade en principio, para non complicarnos a vida, vai ser de do maior, vale? Sin nada na nosa armadura, molto fácil e divertente, vale? Bien, como podemos facer isto? Vale, eu vos vou a mandar unha folla, que está tamén no boletín, unha folla onde aparece especificado por cada un dos compases os grados que podedes utilizar, ¿sí? Bien, imaginadevos, compás 1, primeiro grado. Eso quere decir que se estiverades acompañando con un instrumento armónico, vos estaríades facendo un acorde de primeiro grado. En este caso, un acorde de primeiro grado sería un do, vale? Se facemos a nosa tríada sería do, mi, sol, ¿sí? Vamos a facelo moi fácil, por tanto, eu vos aconsello que antes de poñervos a escribir, poñades debaixo de onde ides a escribir a partitura as tríadas de primeiro, de cuarto e de quinto grado, vale? Que son os grados que vamos a utilizar en principio para non complicarnos, de acordo? Bien, se elexides un compás de 2x4, vos sabedes perfectamente que o primeiro tempo do compás é o tempo forte. Eso quere decir que ese primeiro tempo debería conter algunha das 3 notas da tríada correspondente do grado. É dicir, se estou nun compás, por exemplo, 3 e abaixo pon grado 4, ¿sí? Pois cales serían esas notas, ¿no? Grado 4, de do, do, re, mi, fa, ¿sí? Empeza fa, fa, la, do. Bueno, pois esa primeira nota dese 2x4 tería que ser fa, la ou do, de acordo? E os tempos que non se vexan fortificados con esa acentuación do primeiro tempo, vale? Podemos meter algunha nota de paso, ¿sí? De acordo? Por exemplo, se estamos en ese terceiro compás e hai un grado 4, ¿sí? E eu poño no primeiro pulso dese 2x4 pois un fa, no segundo pulso podería poñer un mi, ¿sí? Sería permitido, vale? Permisible. Ben, o mesmo para o 3x4, ¿sí? A acentuación vai no primeiro tempo do compás. E no 6x8 exactamente igual. De acordo? Contade que, por exemplo, se estades facendo en vez de negras ou negras con puntillo, no caso de 6x8, estades facendo corcheas ou semicorcheas, ¿sí? Contade que o facer o 2x4 e son 4 corcheas, o sea, 2 no primeiro tempo e 2 no segundo tempo, vale máis a primeira corchea que a segunda, vale? Igual que no 6x8, vale máis a primeira corchea que a segunda ou a terceira de cada tempo, vale? Eu supoño que me estaredes entendendo, se non xa sabedes que vos podedes poñer en contacto comigo cando que irades, vale? Logo, outra cuestión. Normalmente as melodías se dividen en preguntas e respostas. Vou poñer un exemplo moi claro. A melodía tan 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 tan, ¿sí? Serían 4 compases. Tan tan tan
tan, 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 tan. Depende de si escribides en dous, vale? Unha pregunta. Resposta. Tarirata, tararita. ¿Sí? Pregunta otra vez, que se repite. Tan, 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 tan. Y una respuesta absolutamente conclusiva. Vale? Aquí xa temos a parte A do noso tema. Este tema xa está creado, xa o coñecedes de sobra, así que isto non me vale, vale? Pero é para que o teñades como guía. Segunda parte, igual. Tica taqui, toca taqui, toca tica, toca taqui, toca taqui, taca tica, toca tica tam. Pregunta, en este caso abarca máis compases a pregunta, vale? En a repetición desta parte é cando se resolve. Toca tica, toca taca, tica taca, toca taca, tica taca, taca tica, toca tica tam. Vale? As preguntas e as respostas poden ser de 4 compases, pregunta, 4 compases, resposta, ¿sí? E se repetiría, e na segunda resposta sería totalmente xa soldó, ¿vale? O sea, súper claro. Ou pode ser unha pregunta que abarque os 8 compases e na repetición desos 8 compases a primeira parte tener un final conclusivo. Así que nada, intentadeo, facedeo. Podedes empregar os instrumentos que teñades na casa, os que estades aprendendo na etrad. Se estades os percusionistas, que sempre me decides, claro, pero es que nosotros tocamos percusión e claro, non sei que. Colledes o voso móvil e vos descargades un app de tecladito se non tendes un teclado na casa. A voz é un instrumento melódico estupendísimo, vale? Que tamén podedes utilizar, ¿sí? Vos permito que empreguedes, por exemplo, un programa que es absolutamente libre e gratuito e podedes utilizarlo para cualquier software, que es o Musescore, ¿sí? Ou se non tendes Musescore, Sibelius, Encore, o que teñades, vale? Porque iso vos pode axudar. E que máis? Me gustaría que isto mo enviarades o correo en formato MIDI, ¿sí? En cada un destos programas suele haber una partecilla de guardar que es exportar e aí o podedes exportar pois como partitura en Core ou Musescore o que sexa, como PDF e tamén podedes exportarlo como MIDI, ¿sí? Pois eso, enviádemo como MIDI, vale? Veña, ánimo, que seguro que ides a facer unhas cosas estupendísimas. E mira, despois, pois xa tendes unha peza máis. E son pezas que podedes utilizar para conxunto 4, por exemplo. Veña, un biquiño e cuidadevos moito.